Están vendo en directo imaxe do aeroporto de Madrid Adolfo Suárez Baraxas, onde están a piques de chegar os 21 activistas españois da frota Global Summit, liberados por Israel tras asinar un documento aceptando que a súa entrada no país fora ilegal. Veñen xunto a 8 compañeiros dos Países Baixos e de Portugal. Vemos agora mesmo nas imaxes en directo como sondea unha bandeira de Palestina. Y de repente tienes cientos de moscas en casa, cientos. Eso no hay derecho, y picadas por aquí, picadas por allí, picadas por todos los sitios. A verdade é que dan ganas de coller os bártulos e marcharse para outro sitio. O outono xa se fixo notar na Coruña co regreso dun dos seus aromas máis recoñecibles, o das castañas asadas. Os castañeiros ambulantes retomaron a súa actividade instalando 4 postos en rúas e prazas da cidade, entre eles o xa clásico da Praza de Lugo. O recendo quente e doce deste froito a moitos traelles lembranzas da infancia, pero, aínda que lle resulte incrible, tamén sorprende a visitantes que as proban por primeira vez. En nada, escoitamos a súa opinión. Saúdos, que tal? Boas noites. Aínda que xa hai contactos, Israel e Hamás comezan oficialmente este luns en Exipto as negociacións do Plan da Paz para Gaza. Este domingo, Donald Trump aseguraba ante a prensa que as conversas para acadar unha tregua en Gaza tardarán días. Israel e Hamás confían en que en breve se poida anunciar a liberación de todos os reféns e os prisioneiros. Xunto a eles estarán nas negociacións mediadores de Qatar, Exipto e Turquía e o enviado especial de Trump para Oriente Próximo, Steve Witkoff. Hamás quere un acordo o antes posible e comezar inmediatamente o intercambio de reféns tanto dos vivos como dos corpos dos falecidos e prisioneiros. A milicia palestina tamén permitirá o establecemento dun goberno tecnócrata en Gaza centrado na reconstrucción e administración da zona. E todo isto mentres Israel seguiu atacando nas últimas horas a Franxa. Un grupo de 21 activistas españois dos 49 que formaban parte da frota Global Summit retidos por Israel nunha prisión do sur do país están a piques de chegar a Madrid, o aeroporto Adolfo Suárez Baraxas. Dende Tel Aviv veñen xunto a 8 compañeiros dos Países Baixos e de Portugal. O ministro de Asuntos Exteriores anunciara o acordo con Israel e confirmaba a liberación deste primeiro grupo. Precisou que son os que asinaron o documento aceptando que a súa entrada no país foi ilegal. Sobre o resto de membros españois da frota humanitaria, José Manuel Álvarez exixiu a súa liberación. Asegurou que traballan para que se respecten os seus dereitos e para que sexan liberados nos vindeiros días. O Reino Unido vai restringir as manifestacións en apoio a Palestina tras case 500 arrestos nunha protesta. En España tamén se suceden as marchas. Unha delas esta mañá en Santiago. Convocouna a Coordinadora Galega de Solidaridade con Palestina. A movilización, que seguiron milleiros de persoas, rematou na praza do Obradoiro. As organizacións convocantes demandaron a fin da ocupación da Franxa de Gaza. Reivindicaron o dereito dos palestinos a conservar os seus fogares e reclamaron sancións para Israel. Debemos continuar mobilizados e mobilizando o pobo galego para dar este tipo de resposta, que está a ser masiva. O secuestro da flotilla é un símbolo máis do desprezo total de Israel polos dereitos humanos. Entón, iso queremos insistir que tamén estamos aquí polo mesma causa que é a causa palestina. Os líderes políticos da oposición en Galicia tamén se sumaron á protesta. Ambos dixeron estar orgullosos da sociedade galega que se moviliza ante o que está a pasar na Franxa de Gaza. Insistiron en que é momento de actuar e de non caer na indiferenza. Ana Pontón explicou que Palestina hoxe é un símbolo da dignidade no que está en xogo o dereito internacional e o dereito dos povos á paz. A líder nacionalista denunciou o que cualificou de inacción da comunidade internacional ante esta crise humanitaria. Desde BNG insistimos en que o Goberno do Estado e a Unión Europea deben de romper todo tipo de relacións con Israel, desde as diplomáticas ás económicas, e traballar para que o Goberno sionista, con Netanyahu á cabeza, sexa xulgado na Corte Internacional por cometer crimes contra a humanidade. Que é un momento onde non podemos permanecer indiferentes, non cabe a indiferencia, cabe posicionarse e lanzar un clamor en favor da paz, en favor da liberdade e en favor da xusticia. Esa é a mensaxe que lanzamos todos os que nos comprometemos para poñer fin á barbarie, pero sobre todo loitar por unha sociedade máis xusta, máis solidaria e donde reina a paz.
Os populares galegos pídenlle aos deputados no Congreso do PSOE e do BNG que se opoñan á nova lei de mobilidade impulsada polo Goberno Central. Nunha visita en Guitiriz, a secretaria do PPDG denunciou que esta lei suporía a eliminación de paradas de autobús de liñas estatais en 22 concellos galegos. Paula Prado fala de desprezo. Afecta concretamente a 130.000 galegos e galegas e, por suposto, que nós imos seguir insistindo e imos seguir intentando que Sánchez rectifique. Lle pedimos ao Partido Socialista e ao Bloque Nacionalista Galego que rectifiquen e que apoyen as enmendas que ten presentado o Partido Popular no Congreso para evitar que se produzca esta eliminación de paradas e esta desconexión do rural que Esta tarde quedaba instalada a capela ardente do expresidente da Xunta de Extremadura, Guillermo Fernández Vara, que falecía este domingo aos 66 anos. Compañeiros de partido, líderes e representantes da política española dende todas as comunidades sumáronse o pésame polo seu pasamento. O presidente do Goberno, Pedro Sánchez, asistirá este luns á misa funeral na igrexa de Santa María Magdalena de Olivenza, en Badaxoz. O oficio relixioso terá lugar ás 11 da mañá. O PSOE suspendeu a reunión da Comisión Executiva Federal prevista para mañá. E a Garda Civil investiga o asasinato dunha muller en Formentera como un posible crime machista. O cadáver atopouse este domingo pola mañá. A muller tiña 45 anos en nacionalidade italiana. O Diario de Ibiza publicou que o suposto autor do crime é a súa parella, tamén italiano. Segundo o Instituto Armado, están abertas todas as hipóteses. Axentes da Policía Xudicial traballan para aclarar as circunstancias do asasinato. As termas de Pago da Chavasqueira por fin volven a abrir. Será 6 anos e medio despois de que o lume arrasara cas instalacións nun incendio que sorprendeu pola súa virulencia. O público poderá facer uso delas a partir do martes ás 9 da mañá. Este establecemento mantén a estética xaponesa que tiñan as primeiras, pero agora estarán alimentadas por xeotermia, enerxía fotovoltaica e ofrecerán a maiores tratamentos estéticos e de relaxación. Os prezos mantéñense similares, os de antes pouco máis de 5 euros. Foi na madrugada do 24 de abril de 2019 cando o lume devastaba en pouco tempo as termas da Chavasqueira. Unha explosión alertou os veciños e cando chegaron os bombeiros conseguían rescatar un operario que estaba facendo labores de mantemento no interior. A estrutura de madeira quedaba calcinada polas lapas. Pois iso era impresionante a carga de fogo que había, porque cando chegamos non sei que era unha bola, o que había eran as termas nunha bola de fuego. O único que nos dixo o vigilante que viu o lume, que saltaron os automáticos, e que xa, toda unha bola. Encontramos o traballador, o vigilante de noite, que estaba ao pé da porta da cancilla que non podía salir. Que o tuvemos que reventar a porta para poderlo retirar el de aí. Xa case pasará no medio do incendio, cando a investigación da Policía Científica concluía que o lume fora provocado e presuntamente os responsables empregaran un líquido acelerante. E aí cando deteñen dous sospeitosos, un deles, extraballador do negocio que fora despedido, e outro colaborador, que son investigados por un delito de incendio con perigo para a vida ou a integridade física das persoas. Precisamente despois dunha longa instrucción, o xuízo está fixado para os días 15 a 16 deste mes. A Fiscalía e a Defensa solicitan a absolución por falta de probas, mentres que o Concello de Ourense pide 10 anos de cárcere para os investigados. Escoitáronos hai pouco en titulares. Son veciños de Tomiño, na provincia de Pontevedra, que saíron hoxe á rúa para protestar pola praga de moscas que os invade dende hai anos. Denuncian que a cantidade de insectos é tal que lles afecta tanto ás casas particulares como aos negocios. Piden que se busque unha solución urxente a esta invasión constante de moscas. Convocados pola Asociación de Veciños de Carregal, residentes en varios núcleos de Tomiño, no Baixo Miño, concentráronse no campo da festa para amosar o seu malestar pola praga de moscas que padecen e para reclamar solucións. No hay derecho porque mira, todo el verano, comiendo con moscas y con la paleta. Eso no hay derecho y picadas por aquí, picadas por allí, picadas por todos los sitios. No hay derecho hasta en la cama. No poder dormir siquiera, majo, te lo digo de verdad. O único que te dan ganas é coller e marcharte para outro sitio. A ver, porque cuando veñen en bandadas, están parvas, non as das matado con nada. De repente tienes cientos de moscas en casa, cientos, y las moscas
Din que non poden facer vida fora das casas nin case dentro porque non hai insecticida que acabe con esta praga de insectos. As grandes eclosións danse cando empezan a subir as temperaturas e ante a falta de xeadas. Despois destes 5 anos hemos visto que as administracións nos están involucrando todo o que deben involucrarse. O que queremos facer un chamamento para que se poñan a traballar conxuntamente e que nos boten unha man e solucionen este problema. Un estudo da Universidade de Vigo atribúe a orixe deste tipo de problemas a determinadas prácticas agrícolas como o depósito de esterco fresco en vez do esterco xa compostado. No polígono do Campiño en Pontevedra padecen un problema dende hai xa bastantes anos que semella non ter solución, o das carreiras ilegais. Veciños da zona denuncian que este tipo de concentracións volveron celebrarse esta mesma madrugada. Apenas pasaron 4 meses despois da última operación de vigilancia por parte da Garda Civil, a principios de xuño. Naquela ocasión mobilizouse un número importante de axentes e utilizáronse medios técnicos diversos, entre eles un dron, para documentar todos os delitos e infraccións ao volante. Nas imaxes vese como os coches fan arrancadas, reviravoltas e outras manobras, segundo contan os veciños nas redes sociais, con vídeos gravados por eles mesmos. Esta fin de semana volveu ocorrer o mesmo. E mañá comeza unha campaña especial da DXT para a vixilancia das distraccións ao volante. A máis habitual e perigosa é usar o móvil. Durante toda a semana haberá controis en calquera tipo de vía co obxectivo de concienciar os condutores sobre os riscos que implica desviar a atención da estrada. Uns segundos poden ser fatídicos. Non será porque non o repitan. Usar o móvil mentres conducimos é unha das principais causas de accidentes. Con todo, repetimos unha e outra vez. Cualquiera, el que diga que no es porque no lleva móvil, porque llegas, te llaman, te mandan un WhatsApp. Sí que se usa moitísimo, máis do que se debe, o móvil, as tablets, de todo se ve, desde o camión vese moitas cousas. Van coches delante mía y están así con el móvil o chateando, y yo desde arriba, como voy en autobús, los veo, porque claro, me queda mucho más alto, y veo que están así con el teléfono, sí. Mismo amigas, a veces cando conduzo, que estou ao lado e elas conducen, utilizan-no. E dixo, dame o móvil a min, que che miro eu, e ti sigo conducindo. É unha infracción grave que está sancionada con 200 € e a retirada de 3 ou 6 puntos do carné en función de se o levamos nas mans ou manipulamos cando está colocado no soporte. Creo que son 6 puntos e 200 €, creo, ou algo así. Pero sobre 200 € me parece que es y no sé cuántos puntos. O peor de todo serán os accidentes que hai por culpa deso. A multa sería o menos. Concienciar os condutores dos riscos de desviar a atención da estrada é o obxectivo da campaña especial da DXT. Haberá controis toda a semana e en calquera tipo de vía. Buscan reducir a sinistralidade. O ano pasado, usar o teléfono foi a causa directa do 22% das mortes en accidentes nas estradas galegas. E susto no San Froilán. O tradicional desfile de gando polas rúas de Lugo acabou de mala maneira. Unha das vacas participantes desbocouse por unha rúa ateigada de xente e provocou o pánico ata que puido ser controlada. A situación asustou outro animal que bateu contra unha muller e deixou unha ferida grave. Quedou ingresada na UCI do ULA. Tamén quedou ferida, pero leve, unha nena que caeu co medo de ver a vaca correndo. Por certo, que dende a área de festexos do Concello aseguran que se cubrirá calquera dano que se produza en calquera actividade. Houbo moitas durante esta mañá e a festa continúa agora en Lugo. Esta noite promete, xa que mañá será festivo polo San Froilán. A cidade está ateigada de xente e iso nótano tamén nas polbeiras. Alí nas casetas está Alejandro Álvarez. Sí, día grande do San Froilán e as rúas de Lugo estiveron ateigadas de xente durante toda a xornada e aínda agora, como podedes comprobar en directo, moito ambiente. O epicentro estivo aquí neste recinto feiral, coas atraccións e tamén as casetas do polvo, onde este mediodía formáronse longas ringleiras de persoas. Pola tarde continuaron os espectáculos, tamén os pasarrúas e xa pola noite será a quenda da música a cargo de artistas como, por exemplo, Xoel López. Aínda queda moita troula por diante porque este San Froilán rematará o vindeiro 12 de outubro, co Domingo das Mozas, e ademais estas casetas estarán abertas prácticamente todo este mes. Malia que as temperaturas non foron moi altas, finalmente o día do San Froilán non choveu en Lugo. Nos así a todos, se non chove andas mellor, se chove
xa non che apetece vir. Claro que se agradece que nos llueva, siempre es bueno para todos, para nosotros e para a gente. A media mañá, a Corporación Municipal asistiu á ofrenda ao patrón. O santo de Lugo, capaz de domar lobos, é coñecido polo milagreiro que é. Todo o que lle pides, consíguecho. Gustoume velo todo aquí, sabes, aquí a Lugo. A partir das 12, as rúas encheronse de xente con sede de San Froilán, de recinto feiral, de barracas, de participar nas máis de 30 propostas lúdicas que se ofreceron na cidade o día do patrón. O San Froilán Tecedeiro, temos así obradoiros de artesanía para adultos e para pequenos. Bueno, iso axúdalles ca creatividade, eles eligen os seus colores. As rúas foron este domingo un espectáculo con bailes e animación, con pasarrúas, orquestras, concertos e música tradicional. Tamén coa representación dunha verbena galega dos anos 40. Recordamos cousas, oficios e músicas, bailes de antes. Para os máis dos cativos, o San Froilán segue sendo sinónimo de barracas. Porque hai moitas atraccións. Sempre venimos con amigos e hai muchas barracas divertidas. O polvo e as casetas tamén ocuparon un importante espazo no San Froilán e, como non, o desfile de gando autóctono polas rúas do centro da cidade, para que non esquezamos que a orixe desta festa está nunha feira. Ás portas de Conxemar xa resulta imposible atopar aloxamento, non só en Vigo, senón en toda a contorna. A maioría dos profesionais que acoden a esta prestixiosa feira internacional reservan a súa estadía dun ano para outro. En moitas prazas ni sequera saen ofertadas nos portais digitais. Preto do Ifebi en Peinador, o hotel avión de 2 estrelas sobre reservas pechadas supera un 90% da ocupación para os días que dura Conxemar, do 7 ao 9 de outubro, pero xa leva semanas notando a súa pegada. Os traballadores que montan os postos veñen antes e despois dos 3 días grandes. Teñen que vir 2 semanas antes a montar. A semana pasada, esta semana, estamos con xente, vai vir a xente da feria e despois a xente que desmonta. Estamos prácticamente cheos. Hai a veces algún cambio de última hora que deixa unha habitación libre, pero nós aquí estamos prácticamente cheos. No centro de Vigo, na Milla Douro, un dos 2 únicos hotéis de 5 estrelas da cidade, o Nagari, está cheo baixo o influxo de Conxemar. Clientes de vello, moitos empresarios que alongan a estancia ata unha semana, aínda que a feira dure 3 días. Es una de las fechas más importantes del año, por no decir la más importante. Nosotros cerramos a ventas de año a año, no es una cosa que se prepara en unos días y tenemos el hotel completo al 100%. Sí, es un perfil profesional, es un perfil que viene directamente a trabajar justo en estas fechas, un perfil que está muy viajado. Coinciden no sector hoteleiro de toda a comarca que a maioría dos seus clientes levan sendo dende hai máis de 20 anos. Ademais do prezo da estanza, son hóspedes que gastan na cidade e que volven noutras datas. Nestas semanas vai haber moitas ceas, moitas festas, eventos, xente que merca roupa para o evento, e moita xente repite en outro período do ano. Pois é unha forma de coñecer a cidade e que despois poida vir coa súa familia ou que non lle sabe a pouco porque realmente veñen a traballar. Bueno, é un punto de referencia tamén para unhas posibles vacacións. Segundo a organización de Conxemar, o ano pasado esta feira xerou case 27.000 visitantes de 110 países. A partir de mañá, 10 comunidades abren o prazo para reservar as viaxes do Imserso. Este ano hai novidades, como a tarifa reducida para os pensionistas con menos recursos ou a opción de viaxar con mascotas. En Galicia haberá 880.000 prazas que empezarán a comercializarse a partir deste mércores, 8 de outubro. Ten máis datos, Xoel Rodríguez. Un proceso, David, que cada ano desperta moita expectación entre os usuarios, pero tamén moitas dúbidas. Por exemplo, onde e como realizar esas reservas? Pois ben, saiban que poden facelo acudindo presencialmente a unha axencia de viaxes como esta, que debe estar autorizada e onde simplemente terán que presentar o seu DNI ou, se non, poden facelo tamén dende a casa a través de internet. No momento de realizar esa reserva deberán de pagar un 20% a modo de anticipo e o restante importe poderán abonalo ata 45 días antes da saída da súa viaxe. Outro dato sobre os prezos desta tempada oscilan entre os 132 euros que custan 4 días nunha capital de provincia e os 575 que custan uns 10 días nas Illas Canarias con transporte incluído. E aínda hai máis, esas dúas novidades, un 2% do total de prazas reservadas para aquelas persoas que queiran viaxar coa súa mascota e a tarifa plana de 50 euros para as pensións non contributivas de xubilación ou incapacidade. Dende o Imserso fan fincapé en que esta tempada 2025 busca fomentar o dereito
dereito a un envellecemento activo e que inclúa precisamente tamén as rendas máis baixas. Grazas, Xoel. O outono principiou oficialmente hai 2 semanas, pero as temperaturas durante o día seguen e seguirán sendo máis propias de finais do verán. Este domingo nas Rías Baixas gozaron dun avance do que será toda a semana que ven. Sol e temperaturas moi agradables que invitan a seguir facendo vida fora, ao aire libre. Raquel Gandoi. Ata os 27 grados chegaremos esta semana no sur de Galicia. Durante 7 días conviviremos co sol. Durante o día, porque a noitiña, como agora, o termómetro baixará segundo Meteo Galicia ata os 15 graus. Segundo o balance climático e as previsións estacionais que a Axencia Estatal de Meteoroloxía, a EMET, presentou o pasado venres, en Galicia este outono será máis cálido e máis seco do habitual, unha anomalía térmica que se arrastra dende hai unha década e que prolonga o déficit de choivas de xullo e agosto. E aínda que os días seguen o seu curso natural, anoitecendo antes uns 8 minutos menos de luz cada semana e as follas caen como cada outono, a maioría da xente coa que falamos esta mesma tarde segue tendo corpo de verán. Os paseos dos areais, as terrazas, os parques nas vilas das Rías Baixas, como este do Castro de Vigo onde estamos, estiveron esta tarde cheos de xente que non quere recluírse. Din que tempo haberá. Quedan 90 días ata o inverno. Bueno, xa estuve coa bicicleta na playa pola mañán e agora aquí en Castelos está de maravilla, sobre todo hasta ahora. El otoño es mi estación favorita y me encanta. Sobra tempo para estar na casa, sobra tempo. A mí faltame tempo para estar fora. Porque se non se pode pasear tamén hai que estar metidos encerrados na casa. De feito, vin hoxe que en Málaga estaban aí na playa e tal, e digo, xa non me apetece. De feito, aquí hoxe podría haber ido á playa. Pero... Espero que continúe y que el otoño venga con esa proyección del verano, ¿no? El sol es tan bonito, se puede salir a la playa a dar un paseo. Casi siempre se agradece, creo yo, hay que aprovechar. Ben, pois atendan agora, porque estamos falando destas temperaturas e estamos afeitos a que o Nadal arranque antes de tempo en forma de luces e decorados nas tendas. Pero agora tamén está chegando con adianto as mesas. A case 3 meses para as festas, os turróns xa nos tentan nos supermercados e larpeiradas como o panetone véndense todo o ano. Aínda estamos en tempo de xeados, pero xa atopamos turrón no supermercado. O Nadal, época forte pro comercio, toma a dianteira e trata de chegar ás nosas mesas con meses de anticipación. Hai quen se reserva pras festas, pero os amantes do doce celébrano. Si tomas todo ano, colles un vicio, entón non o valoras. Conmigo sí que cuenten, sí. Procuro esperar para decembro. Si un producto te gusta, pues bueno que lo tengan todo el año. Así se disfruta de él. Nesta pastelería de Bergondo teñen outra das sobremesas habituais do Nadal, o panetone todo o ano. Imponse a demanda. A pasteleira artesá á fronte do negocio foi premiada por facer o mellor panetone da Península Ibérica. Cando ganei o concurso xa empezamos a facer todo o ano, porque xa empezou a xente quería probar, despois leválo para as súas casas, para regalarlle aos familiares. Facer un panetone artesán leva 3 días, require un forno especial e hai que poñer moita atención ao comportamento da masa. Lucía foi a Milán para aprender a elaboralo, pero ela dalle o toque galego. Meto moito produto galego, pois castaña, pois mazán, pois intento meter cousiñas para facer como se fora unha fusión entre Galicia e Italia. Entón aquí tamén colle moitísima humedade o panetone, está super esponxoso por dentro, super rico. Aínda que na pastelería fan panetones seguido e teñen ata 6 sabores distintos, hai clientes habituais que toman precaucións para non quedar sen o seu preferido. Vímoslo encargar, antes por si acaso quedamos sin él. ¿Verdad, patrona? Este es de lo mejor que hay con relación a Galicia e España. O ano pasado, só na temporada do Nadal, Lucía vendeu alrededor de 3.000 panetones. Chega o outono, tamén o frío, caen as follas, pero o Camiño de Santiago continúa nunha fortaleza perenne. Case 3.000 peregrinos recollían onte a súa Compostela en Santiago e xa van 465.000 no que vai de ano, un 6% máis que en 2024. Hai unha semana o tramo portugués da ruta xacobea superaba o seu récord de 75.000 peregrinos anuais, pero que as cifras xerais do Camiño seguen aumentando a bo ritmo, un 6% máis co ano pasado. Xa son 465.000 peregrinos no que vai de ano, preto da meta do medio millón. Venimos de Almería, de Ejido, y la verdad es que súper bien, nos ha acompañado el tiempo. La comida, la gente, el camino... ha sido una experiencia, lo voy a repetir.
Me ha encantado, sobre todo porque vengo a hacerlo con mi hermana y mi hijo, que para mí esto es nuevo. Y la verdad es que es un recogimiento e me encanta la naturaleza. A procedencia dos camiñantes segue a ser maioritariamente de fora de Galicia. De Getafe. De la Ribera del Duero, Aranda de Duero. De Polonia. As motivacións da peregrinación pasan pola escolla turística, a relixiosa ou a persoal. Pasaron unos días las tres juntas. Me ha dado mucha paz, he tenido un problema en mi familia y entonces esto me da paz. Y estoy llegando a Santiago y ya digo, ya lo he conseguido, que para mí era un logro. E o resultado da experiencia repítese ano tras ano, como outono. Y repetido porque es una experiencia maravillosa y deseando llegar a Santiago para sentir el espíritu. Yo me llamo María del Pilar y en la Compostela me han nombrado María a Columna, en latín. Sí, muy contenta, no lo sabía. La experiencia es repetir. Very good, very good. O camiño segue a facer camiño. Entre todos os produtos agrícolas que se cultivan na comarca ourensá da Limia, o seu produto estrela, xa saben, sen dúbida ninguna, é a pataca, con denominación de orixe e tamén sen ela. No Concello de Vilar de Barrio celebran esta fin de semana a súa 46 edición da Festa da Pataca, un encontro con degustacións, mostra de todo tipo de produtos de outono e o tradicional concurso da pataca, a máis grande, bonita ou diferente, porque hainas con formas, vexan, ben extrañas. Mira esta, mira esta, mira esta. Son as patacas que dá a terra da Limia, pero estas son as máis singulares e con formas ata caprichosas. A pataca está moi ben, aunque este ano foi a cosecha moi mala, hai ejemplares moi bonitos, moi variados. Pero pequeniñas, pero das outras nada. Este ano foi un ano de patatas de nada. Malia que a produción da pataca da Limia este ano non sexa a máis abundante en cantidade, a calidade non decepciona e no Concello de Vilar de Barrio exalzan o seu produto estrela na Festa da Pataca con xa 46 anos de historia. A reina é a pataca. E aquí podemos encontrar diferentes tipos de patacas, por diferentes produtores, e incluso aquí o que se busca é a pataca máis grande, a pataca diferente, promocionar os novos produtores de patacas. Ademais do tradicional concurso de patacas, tamén concursan outros produtos do outono como as cabazas. Trouxen isto na miña finca e esta, todo, cabei eu e mira que bonitas son. E grandes, mira o que traballei. E esas son de colores, parece que ten barrúas. O raro e diferente nesta festa ten premio. Destacan tamén as decoracións coa pataca como protagonista nas creacións dos máis cativos. Produto de aquí, e da nosa terra. Pacos novos vayan collendo algo para poder traballar as terras e cuidalas e mimalas. Sobre todo promocionar o rural, que é moi importante, sobre todo, é pôr en valor os produtos de Galicia, os produtos da nosa terra. Ademais, demostracións do oficio da forxa tradicional que moitos aínda lembran, música e gastronomía con patacas, claro. Forxa tradicional que moitos aínda lembran. O outono toma forza, e non porque arrefríe, senón porque xa chegou ás rúas un dos seus olores característicos, o das castañas asadas, os castañeiros ambulantes, que empezaron a tomar posicións en rúas e prazas para enfornar a última colleita deste froito e vendelo nos característicos cornetes de papel. Na Coruña xa se respira outono. Volveron os castañeiros. Nesta cidade hai alrededor de 4 postos ambulantes de venda de castañas. O habitual na Praza de Lugo iniciou a temporada o venres. Saín por ali, cheirei e xa me viñe. Algo que alegra. Para mí es el olor al otoño. Están muy buenas. La vengo todos los años y las como. O sea, sintiendo toda la Navidad que va llegando. A moitos o olor das castañas acabadas de asar espertalles recordos da infancia. Eu acordei moito da miña avoa, que lle gustaba moito e sempre a facía. Vamos recoller as castañas, moi bons recordos. E a infancia, cando a abuela ali as castañas no forno, eso. Algúns o arrecendo trasládaos a outros lugares. Campo de Curra é un pueblo abandonado aí ao lado da miña aldea, que está solamente quedan as paredes de 4 casas e ali é todo un castañal. E ir ou apañalas ali de pequeno. Hai tamén quen sente que os tempos cambiaron. Que antes era máis frío o otoño, meterse las castañas aos bolsillos de la trenca e calentarte. Ahora eso, con el otoño que hai, ya no desapareció.
Entre os que veñen doutras latitudes se proban por vez primeira este froito do outono servido en cornete, a aceptación parece grande. No soy de aquí, pero las he probado y me gusta. Están riquísimas, excelentes. Tiene una ricura, una sabrura de la fruta. Os castañeiros contan con mantelos postos nas rúas ata mediados de xaneiro. Que a tradición e a festa gozan de plena saúde en Galicia está ben claro, e se o día sae solleiro, como o de hoxe, aínda máis. Como mostra a Vila Pontevedresa de Marín, que coa súa danza das espadas homenaxea toda a xornada aos mariñeiros e a xente do mar. Nenos, maiores e visitantes gozan dunha tradición que se remonta a hai 4 séculos. O primeiro domingo despois da festividade de San Miguel, os veciños de Marín despiden o verán cunha celebración secular, a danza das espadas, un festexo co que se honra o patrón da vila e os mariñeiros e a xente do mar. Unha festa moi recomendable para todo o mundo e sobre todo con este día de sol para pasalo moi ben en familia e cos amigos. Pasar un buen día e que non nos llueva, que eso é lo importante. Van a salir en procesión e van ir por distintos puntos bailando un baile tradicional que representa eso, a festa de San Miguel. O baile que algúns datan de hai 4 séculos transcorre por varios puntos de Marín, onde un cento de participantes asombran a veciñanza cun espectáculo que levan ensaiando máis dun mes. Levo casi 20 anos bailando aquí, e bueno, para rapaces isto é como se fora un cumpleanos. Un día grande de festa, evidentemente, para Marín, pero a mí que recórdame moito de cando era rapaza. E nunca me había vestido de danzante, e non bailo, pero ahora de bella gaiteira. Nomeada a Festa de Interese Turístico de Galicia, o ambiente de celebración continuou durante toda a xornada para agasallar a singularidade e a riqueza cultural de Marín. Unha semana do libro que en Santiago dura 10 días e unha praza que adoita estar chea de visitantes convertida nunha gran libraría. Son só algunhas das cousas máxicas que nos ofrece a Selic. A inspiración de moitos creadores está chea de recunchos e que gozar dun libro. Mais estes días, coa cita anual de libreiros e editoriais, a Selic propón gozar deles non só en papel, senón tamén en recitais, conversas, paseos literarios ou obradoiros. Ten o cerne posto en cuestións humanísticas, en cuestións relacionadas con cidadanía e co libro e a lectura de fondo. Entón procuramos facer unha programación que tivese en conta todo iso, non? Hai cuestións relacionadas pois con xénero, hai cuestións relacionadas con enfermidade, por exemplo, hai cuestións relacionadas con memoria histórica tamén. Os mundos que uns crearon e os que gozan deles danse cita estes días no corazón da cidade histórica. Que mostra un pouco a escena da propia cidade, non? A escena das librerías independentes e das editoras independentes de pequeno tamaño e en contacto coa súa propia cidade e coa cidadanía que nos visita, non? Viñemos un pouco a descubrir, a ver como funcionaba, ver libros na nosa lingua e poder disfrutar desa literatura tamén. Atoparse esta praza chea de libros e cheas de actividades que teñen que ver cos libros, pois penso que é como moi enriquecedor, non? Para todo o mundo. Quedei asombrada con todo o que había por aquí. E para os que queiran deixarse levar polas propostas da feira, a praza seguirá chea de historias aínda ata o día 12. En a Vila do Carballiño, o outono é teatral. Esta fin de semana comezou a 18ª edición da Mostra de Teatro Amador Terras do Orcellón, que se desenvolverá ata o vindeiro 9 de novembro. Un evento que pon en valor o teatro afeccionado e que organiza o grupo Tiruleque, que ademais este ano chega aos 40 anos de vida. La huelga, compañero. A loita obreira do Naval en Ferrol toma o Auditorio Municipal do Carballiño na obra de Marzo a Marzo. Os feitos que se relatan, hai un diálogo entre o presente e o pasado. Remontámonos a marzo do 72. En Bazán conseguiron facer unhas grandes mobilizacións polo seu convenio e acabou con moitísimos feridos, 2 mortos por parte das autoridades da época. Son actores e actrices afeccionados, pero que contan historias, como neste caso, da historia recente de Galicia. Isto dialoga coas loitas que hai agora na Bazán tamén, pero xa é outra perspectiva, pois xa máis desde as compañías auxiliares, de como o traballo foi cambiando. A Mostra de Teatro Amador Terras do Orcellón reivindica desde o Carballiño e desde hai 18 anos o importante papel do teatro non profesional. Nos facemos esta mostra porque creemos que hai que darlle vida ao teatro amador, que levas o teatro a todos os lados, porque normalmente os profesionais non van aos lugares pequenos, en todos os sitios hai algún aficionado ao teatro,
hai xente que fai teatros asociados de veciños. Entonces, eso todo é o xérmolo que despois leva aos actores e a facer grupos de teatro profesionales. Un xérmolo que medra grazas ao labor do Tiruleque, grupo de teatro que este ano fai 40 anos e que este outono leva 9 compañías e 10 espectáculos ao Carballiño. O empresario lucense Moncho Neira faleceu este domingo en Barcelona aos 84 anos. Nado no concello de Pol, emigrara a Cataluña na súa xuventude. Nos anos 70 abriu o restaurante Botafumeiro, unha das marisquerías máis populares de Barcelona, que deu orixe ao grupo Monchos, no que se inclúe unha dúcia de locais de distintos estilos. Ademais de ser un referente no sector da hostalaría, Moncho Neira era un membro destacado dentro do grupo de empresarios galegos de Barcelona.